Pois é unha charla sobre a situación da muller na literatura, dicir, o longo camiño percorrido polas mulleres ao longo da historia cara á normalización da escrita feminina. Entón, bueno, relacionado tamén con outros ámbitos, pois as mulleres na ciencia, as mulleres na música, as mulleres no deporte, etc. E eu centrareime a facer un percorrido polas distintas situacións da muller, pois as mulleres que publicaban anónimamente, as que renunciaban a publicar, as que publicaban co pseudónimo masculino, as que publicaban co nome do marido, ata conseguir por fin que a muller publica co nome propio. Celia comezou a charla preguntándolle ao alumnado nomes de mulleres da antigüidade, é dicir, anteriores ao século XX, que foran políticas, escritoras, compositoras, científicas ou deportistas. Na sala escoitouse algunha resposta, pero rapaces e rapazas recoñeceron que non podían aportar máis que algún nome, frente á cantidade de homes que se lles ocorrían. Parece que no mundo de hoxe en que as mulleres temos visibilidade, pois porque sempre foi así, entón descobren ese longo proceso e creo que lles axuda a reflexionar tanto aos rapaces como ás rapazas. No caso das rapazas, saber que é un longo camiño que temos que seguir loitando por esa igualdade, por ter voz propia, por ter unha vida normalizada en calquera ámbito. E no caso dos rapaces, pois para que saiban que teñen a fortuna de nacer nunha época na que as mulleres e os homes van de par ou poden ir a par, e iso pois é, dicir, camiñar xuntos, homes e mulleres, pois significa pois gozar dunha vida pois máis feliz e máis plena,